A obra do Museo do Mar de Noia está en proceso de valoración por parte dos técnicos de patrimonio para estudar a maneira de potenciar e musealizar os restos arqueolóxicos atopados. Este achádego de restos arqueolóxicos baixo o Museo do Mar de Noia obriga a replantexar o proxecto, que se retomará en breve. A planta baixa será destinada á exposición destes e outros descubrimentos arqueolóxicos da vila para a súa posta en valor, sendo a planta superior destinada ao Museo do Mar. Está nunha fase de valoración por parte dos técnicos para, digamos, esa excavación arqueolóxica, ese control arqueolóxico que se estivo facendo ao longo das últimas semanas, que permita unha visualización, unha posta en valor, continuar con esos traballos para descubrir e mellorar o aspecto visual da muralla. E iso vai a condicionar pois que a planta inferior do edificio teña que ser adicada fundamentalmente a exposición relacionada ca muralla e con elementos de interese arqueolóxico que ten a vila, destinando as plantas superiores do edificio ao Museo do Mar. Técnicos de patrimonio están analizando as posibles solucións para a posta en valor destes restos da muralla, parte do peirao medieval da calzada e o pavimento de unha rúa medieval de Noia. Analizaron técnicamente algunha das solucións previstas para poñelo en valor, para recuperalo, para visualizalo por parte do público. Son actuacións que teñen que seguir desenvolvéndose ao longo dos próximos meses e tamén establecer unha serie de cautelas no que sería a demolición do edificio existente e a cimentación, digamos, as zapatas, a excavación que é necesario facer para a construción do novo edificio sin que afete a muralla que se atopou e sin que afete aos elementos preexistentes. O proxecto do Museo do Mar está orzamentado en 665.000 euros.